Segundo Sánchez Belda, a raza caldelá provén do tronco negro ibérico. Outros autores consideran a derivada das importacións de gando castelán feitas durante o reinado de José Bonaparte para reforzar as tarefas da colonización. Na actualidade, os estudos encádrana no tronco cántabro. Os animais desta raza, considerados no seu momento como os mellor dotados para o traballo de toda Galicia, son orixinarios da comarca que lles dá nome, a Terra de Caldelas. Tamén se atopan exemplares en áreas limítrofes da provincia de Lugo, en concreto nas serras do Courel e do Cebreiro, onde os máis vellos do lugar recordan as viaxes ás feiras de Castro Caldelas na busca dos bois caldelaos, extraordinarios animais de tiro. A raza estendíase polos municipios limítrofes, como Montezerramo, A Teixeira, Parada do Sil, Xantreixa de Queixa, San Xoán de Río e Maceda na provincia de Ourense. E Monforte de Lemos, Ferreira de Pantón, Sober, Folgoso do Courel e Quiroga na de Lugo, e incluso chegaba á comarca de Valdeorras e a do Bierzo, León, onde iban xuntas de bois e vacas dende o seu lugar de orixe para ser explotados para o traballo agrícola e para o transporte. Localizada esta raza nunha zona de gran dinamismo gandeiro, a súa poboación viuse rapidamente reducida a pequenos grupos na Serra de San Mamede, con exemplares diseminados polas distintas explotacións que tiñan que competir con outras razas máis selectas, polo que xeralmente foron utilizados para cruzamento industrial, con escasos cruzamentos en pureza. O momento máis crítico produciuse no ano 1994, cando o número de cabezas queda reducido, coa excepción dos rabaños fundacionais, a pouco máis de 30 reprodutoras. Pero grazas aos traballos de recuperación dos anos 90, impulsouse a súa expansión e na actualidade a raza tópase espallada polas 4 provincias galegas. A raza bovina caldelá agrupa animais de perfil recto, eumétrico e mediolíneo. Presentan unha cabeza proporcionada ao volume corporal, coa fronte plana, ancha e lixeiramente realzada, e a cara alongada, sobre todo nas femias. A raza caldelá tamén se caracteriza pola orla abrancazada no morro, con mucosas pizarrosas. Presentan cornos xeralmente en gancho, algo estirados cara afora nas femias e en gancho curto nos machos, grosos, de sección circular e cor clara, con puntas escurecidas. As orellas son horizontais, con abundante manto piloso despigmentado. O pescozo é curto e con xugueira pouco desenvolvida nos machos. En cambio, é longo, grácil e aplanado nas femias. A papada é xenerosa. O tronco presenta a cruz lixeiramente elevada e a liña dorsolumbar algo cóncava. A grupa é longa e móstrase un pouco derribada. A cola é grosa, de nacemento anterior, alta e lixeiramente arqueada, terminando nun borlón moi poboado. O peito é amplo e o tórax profundo, con costelares estendidos en sentido posterior, máis planos nas femias e con suave curvatura nos machos. As extremidades son finas, de lonxitude media, con articulacións rectas e cascos estreitos e escuros. As nádegas preséntanse escasamente desenvolvidas. O sistema mamario está ben conformado, con tetos grandes e simétricos. A pel que o recubre é fina e elástica e con lixeira perda de cor.
capa dos becerros ao nacemento é de cor ouro, con borlón negro na cola, evolucionando coa idade a característica capa negra peceña, coa liña dorso-lumbar clara roxiza que ás veces é ancha e forma banda cara a ambos costados. Existen degradacións de cor, fundamentalmente en axilas e bragadas. A raza caldelá críase nun sistema extensivo puro ou con suplementación de cereais e erva seca. Localízase en áreas de difícil permanencia de outras razas máis selectas e de maior porte, polo que ten un papel fundamental na vida de ditas zonas, tanto no aspecto ambiental e paisaxístico como no social e económico. A caldelá resulta idónea para explotacións en extensivo, xa que é unha raza de alta rusticidade e perfectamente adaptada ao medio ambiente no que se desenvolve. O feito de que estes animais pastoreen axuda á conservación e ao mantemento do medio, limpando o monte evitando así os incendios, á vez que utilizan uns recursos naturais que a día de hoxe teñen moito potencial e están desaproveitados. Este tipo de explotacións, ademais, non contaminan a natureza, xa que os residuos que xeran son mínimos e axudan ao posterior abono das zonas nas que os animais pastan. Hoxe en día, a caldelá destaca pola súa aptitude cárnica orientada a unha produción diferenciada e de calidade. As características da raza e o tipo de crianza con alimentación natural fan que os seus produtos, carne de xatos, de bois e de vacas, sexan excelentes. Os becerros acaban con 9-12 meses uns pesos medios ao sacrificio de entre 160 e 180 kg canal. As canais desta raza presentan unha boa conformación e uns rendementos de alrededor do 50%, adecuados para sistemas de produción en extensivo. A carne de caldelá non é excesivamente graxa, non obstante o tipo de graxa intramuscular presenta unha adecuada proporción de ácidos graxos insaturados, omega 3, omega 6 e ácido linoleico conxugado, todos eles con propiedades cardiosaudables. Gran parte dos criadores comercializan baixo a súa propia marca a través de canles curtas de proximidade, como carnicerías, tendas delicatessen especializadas e restaurantes, e de forma directa do produtor ao consumidor, producindo e comercializando nalgúns casos en ecolóxico. A caldelá é unha das razas autóctonas españolas admitida para un prego de logotipo 100% raza autóctona, o cal funciona como unha marca de calidade para as súas producións. A promoción a través de feiras e mercados anuais, tanto de carácter internacional como autonómico e comarcal, resulta de vital importancia para dar a coñecer a raza e os seus produtos ao público en xeral e a posibles novos gandeiros que queiran traballar con este tipo de animais. A Semana Verde de Galicia, que se celebra anualmente en Silleda, é a principal feira de referencia. Ademais de ser punto de exposición, nela póñense á venda exemplares vivos e realízanse concursos morfolóxicos da raza. As feiras gastronómicas serven de estímulo para a venda dos produtos destas razas, dado que é unha forma de promoción directa de cara ao consumidor final. Todos os anos se realizan distintas mostras nas que se lle presenta ao público a calidade desta carne e as múltiples posibilidades que ofrece na cociña. Neste senso, a exhibición gastronómica máis notable é o Salón de Alimentación do Atlántico Salimat, que ten lugar en Silleda, un escaparate onde se mostran as exquisiteces culinarias e as distintas presentacións dos produtos da raza. A Asociación de Criadores da Raza Caldelá, Caldega, foi fundada no ano 1999 a iniciativa da Xunta de Galicia e dos criadores da raza existentes nesas datas. Caldega é a entidade recoñecida oficialmente como xestora do libro xenealóxico da raza
e está integrada dentro da Federación de Razas Autóctonas de Galicia, Boaga. Entre as súas funcións están as de recuperar, conservar e exercer un control xenealóxico dos animais da raza e colaborar xunto coa Administración e a Federación en todos os aspectos para mellorar e promocionar a raza. Boaga dispón dunha web propia dende que se ofrece información sobre a raza caldelá, noticias e actividades máis salientables. Ademais, os criadores socios de Caldega dispoñen da páxina web para publicitarse, vender animais vivos e carne e tamén para dar a coñecer os excelentes produtos da raza a través de carnicerías, casas rurais e restaurantes que os ofertan.